esto, estou super feliz de ver a obra en papel, que ainda non evitei estes termómentos o poder disfrutar do catálogo. Esperaba que estuvera bonito, pero ainda está máis bonito do que esperaba. Estou moi feliz como está funcionando a exposición. Non sei, parece que a verdade se edita como se levara tratando con vos, que a xente desta casa, toda a vida. O sea, síntome como na miña casa. Estou moi contento, gústame moito como está indo todo, e ainda encima, bueno, isto, o catálogo é unha pasada. Son super bonito. Entonces, nada, pois, dar gracias á prensa por estar aquí, que vos son desos que nos podedes dar un pouco de cobertura a este tipo de actos, e logo, como non a alcaldía e a toda a xente que ten que ver con esta exposición.